Que tal, saúdos? Estamos en Chapela, o desembarco da Liga CT en Galicia. Por vez primeira esta temporada, haberá a finais do mes de agosto unha segunda vez onde a Liga volverá a Galicia, con regatas en Boiro e en Ares, 29 e 30 de agosto. Esta fin de semana, regata en Chapela Ose e mañá regata en Bueu. Liga masculina, Liga Euskotren, Liga Euskolabel, liga que domina a tripulación de Orio. Non é polo momento invencible a tripulación de Orio. En 5 regatas ata o momento, 5 regatas, 3 vitorias de Orio, 2 vitorias de Urdaibai. Liga Euskolabel, onde temos as 2 embarcacións galegas. O Club de Remo Chapela Wofco, penúltimo clasificado da Liga, 13 puntos. O Club de Remo Ares, derradeiro posto da Liga, 10 puntos. Penúltimo e último clasificado, temos a Santurchi e Lequitarra como as 2 embarcacións que están metidas, David, nese cuarteto de zona baixa, intentando evitar ese, sobre todo, derradeiro posto que implica perder a categoría e logo tentar evitar ese penúltimo posto que é posto de playoff. Pero unha vez que xa van 5 xornadas de Liga, semella que xa podemos marcar aí unha liña Lequitarra, Santurchi, Chapela e Ares. Sí, bueno, vamos a meter... Vas a meter a un dado. Porque o mellor empezaron moi ben, que de feito fixeron, Andarra sorprendeu facendo moi boas regatas, pero aquí creo que vai saltar moitos puntos, porque é importante para os galegos que teñan como a semana pasada boas sensacións, aunque sea un día, e meter moito de sorte tamén, o sea, que non é solo rendimento, porque ao mellor por centésimas colas eche un entre dous, bueno, sí. Hai un montón de combinacións que son complicadas, e agora mesmo sí que hai un salto un pouco grande entre as galegas. Santurce, pero Santurce está facendo regatas malas, podeche facer unha regata que da novena, pero derradeiro tamén va a facer. E aí en donde os galegos teñen que estar o máis finos posibles para avanzar na clasificación e sacar os máximos puntos para meter no medio, porque hai que recuperar isto. É cedo, é moi cedo todavía. Faltan moitas regatas. Faltan moitas, non hai que poñerse nerviosos para nada. Esta xornada de Liga son 19. Claro, a ver, supoño que todos teñen esta inercia de empezar a facer puntos, ¿no? Todos, que da parte baixa, para salvarse o antes posible e vivir. Pero creo que o nivel está moi parello, non hai ninguna comparsa, creo. Entón pode haber moitos baile de puntos, aí onde teñen que pescar os galegos, facer boas regatas e sacar boas sensacións. Este é un fin de semana, para min, que deberían dos dous estar moi preto ou diante as dúas dos seus objetivos, que son Lequeitio e máis Santurce. Veamos como a marea está subindo, aí no gráfico. Sí. Veamos tamén na clasificación, falamos da zona baixa, como ves a zona alta. 5 regatas ata o momento, 3 vitorias de Orio, 2 de Urdaibai, 3 puntos de diferenza entre eles. E algo máis descolgados, Ciervena e Guetaria. Sí, a ver, está... Non é unha sorpresa que Bermeo conseguira 2. Pode ser que sí, porque todo o mundo dábamos a Orio favorito, por incluso para facer o récord. É moi complicado, eso está feito que non. Sorprendeu Bermeo? Sí, sorprendeu, porque o equipo está reforzado, pero deu un puntiño máis. Pode ser ao fichaxe do patrón. Eu creo que Asier, a veteranía que ten, eu creo que ven con un punto máis calmado, non se lle ve con tanta gresca como non tiña antes. Outro día escoitaba en Bilbao como pausaba moito os remeiros e como sacou ese rendimento para gañarlle a Orio dentro do río. Si que Orio non sacara o seu mellor bote, penso. E depois volveu a sorprender o sábado en Castro, que fixo unha volta increíble.
Primeira quenda, temos aí as dúas representantes galegas. Ares Carreiro 1, Lequitarra Carreiro 2, Chapela Carreiro 3, Santurchi Carreiro 4. Vemos nas embarcacións, ¿no? Eso da proa. Unhas pequenas palcas. Sí, é unha... Vai na sacar Ares, que xa sacou outro día. Leva na posta, que mirei. En Castro tiña sentido, por como sí, estaba porque día. había onda. Bueno, tiña sentido se lle pos planos aos lados, senón non ten sentido. Porque se ven unha onda, ti clavas sobre esa onda e metes a auga. Non fai de parabar. O sea que eles o fan polo vento, o teño seguro. Sí, polo vento, sí. Eso foron inventos xa de Lequeitio, do adestrador do ano pasado. Esquecime do nome, perdón. Pero xa probaran isto con vento. Que funciona ou non, e as veces que a sacou, Lequeitio salía con mala regata. O sea, lo cual, bueno, hai que probar cousas. Estou a favor de que hai que innovar, que pois, os contrarrelixistas, os cascos que leva o Jumbo Visma son os máis feos que pode haber no mundo mundial, porque parece, Dios mío, son horrorosos, parecen aliens, pero para gañar un vatio máis. Pois aquí están probando iso. Se eles comprobaron por datos que a traíña en contra do vento corre máis, pois habrá que darlle a razón. Facía o Aldai, como decías, o adestrador o ano pasado. Veremos se fai guetaria. Veremos se fai guetaria ese movimento do patrón novidoso de sentarse. O fai... O sea, aquí que hoxe sí que os vamos a ter preto. Os estamos en Chapela. Penso que o seguirá facendo, porque se o adestraron. Eu teño a miña teoría porque o fai. Eu fai uns anos falei con Amilibia, co constructor. El dicía, lembro non moi ben, que foi ali en Orio, dicía que non sabíamos virar os patróns, porque esa traíña non lle fai falta patrón para ciabogar, porque, o sea, a platanada, con trincarlle a proa, ela só tes que metela na ciaboga e soltala, xa fai o giro máis rápido todavía. Penso que esa teoría que está facendo Ilaix ou falou e lle dixeron, e están intentando facer esa técnica a ver se funciona, pero eu, probando, penso que non, que é máis rápido cando o patrón palea, porque creo que están saindo un poquinho máis abertos. Entón están facendo, o mellor o bote sale un pouco máis rápido, pero o que cerrou e ten vatios para salir, recurta en metros e colle velocidade, xa te fastidio un segundo. Verémolo, hoxe, cando estén aquí na virada de terra, imos telos máis preto. Guetaria, que volve a estar por ser cuarta clasificada da Liga en quenda de honra. Temos as dúas representantes galegas, Carreiro 1, Ares, Carreiro 2, Lequitarra, Carreiro 3, Chapela, Carreiro 4, Santurchi. Momento xa preparadas as 4 embarcacións. Imos debullar agora as alineacións tanto de Pendo como de Zunzunegui. Esta é a sexta bandeira, Concello de Redondela, sexta regata da temporada na Liga Euskolabel. Apertura desta sexta xornada de Liga, categoría masculina. Ares Carreiro número 1, Pendo só fai un retoque con respecto ao equipo que foi noveno clasificado en Orio. Coloca na sexta de babor a Pablo Rodeiro e retira a Álvaro García. Repite despois Hugo como patrón, Toni Teijeiro como pica en babor, Prados, Cosme San Pedro, Cordero, Meizoso, Raúl Nogueras e Pablo Rodeiro. En estribor, Pablo Loureiro, Álvaro Santiago, Carro, Saavedra, Andrés Peña e Lucas Otero. É normal que repita, porque boas sensacións sacaron a semana pasada e que se o traballo da semana din que foi positivo e a sensación continúa ascendente, hai que apostar por ese traíña titular. Non fai tampouco moitos retoques Chapela, Zunzunegui, quizáis os máis salientables. Cambio na popa e na proa. Hoxe volve Sergio Fernández despois de que en dúas regatas, as dúas últimas de Liga, estivese como patrón Dani García. Hoxe volve Sergio Fernández, foi titular nas 3 primeiras jornadas de Liga e colócase por vez primeira na posición de pica David Ponte. En babor,
Anxo Álvarez, Zunzunegui, David González, Alexandre Pérez, Manu Videira, o canteirán de 19 anos, Hugo Bóveda. En estribor, Rubén Iglesias, Cacabelos, Óscar Martínez, Lusquiños, Castelao e Aarón Alonso. Sen novidades nas dúas tripulacións galegas, salvo ese troco que é habitual en Chapela, cando é regata de ría adoita estar Sergio, se un día de máis mar adoita estar Dani. Sí, para iso ficharon a Dani, ten esa experiencia en Honda e hai que aproveitarlo aí. En Lequitarra temos un galego na tripulación titular, a Diego Otero. En Santurchi, outro galego na sexta de estribor, Babene. Estamos vendo que este longo é de vatios e as traíñas galegas, pues, os vatios hai, pero non nos chegan. É un longo moi duro. Santurchi, saída inicial moi forte con máis 3 segundos sobre Chapela, máis 4 Lequitarra, máis 5 sobre Ares. Mira, esa cúpula o que fai pois é cortar o vento e intentar que a incidencia do vento na proa, pero depois miramos que non repadese. Entón, se está frenando todo o que estás gañando coa cúpula, se ti pensas que para que non che frene o vento, pois tendrías que repalear ata a proa ata cerrar a pala e así ser máis efectivos. Iso como todo, se o que gaña, se Orio ou Bermeo, que son os que están gañando, levaran isto e gañaran, estaríamos falando moito máis. Pois claro, gracias a iso, obviamente. Xa comparo co ciclismo porque como me gusta moito, se posa a Pogačar e posa a Vingegaard leva o casco aerodinámico máis ultra, bueno, non hai outro como el, e Pogačar ten pernas e ao final pequenas modificacións. Ares está se metendo no carreiro 2, Chapela case que indo cara ao 4, está aí na fronteira do 3 e 4. Penso que non é buscado, senón que pois non foron dereitiños á olla. Hai como un desplazamento cara a estribor de todo. O igual o vento pois lle dá un poquinho na mura de babor e vai derivando un pouco o barco. Non creo que sexa buscado. E aí vemos os marcas Anxo Álvarez e Rubén Iglesias. Marcas de Chapela movéndose a 5 segundos de Santurchi, Ares movéndose a 7 segundos de Santurchi. Santurchi saiu a rachar a regata. Eso que creo que vamos a mirar en Santurchi. Días que pode gañar sobrado a quenda e outros que non sei se nos trocos ou a ver, non son sólidos, por dicirlo así. Entón, vale, isto que falo dos galegos, o que o Gallá fora un dos galegos que este facendo isto que está facendo Santurchi. Necesitamos eso, estas regatas de dominar. A Santurchi deulle vida e deulle un salto enorme na clasificación, ser sexta clasificada, sexta clasificada en cierve. Correcto. Ese foi o día onde marcou as diferenzas. Fixe un regatón no día perfecto, onde as condicións poden cambiar un pouco e te beneficias. Primeira virada, vira Santurchi cun tempo de 5:10, virada de Chapela, virada de Lequitarra, e na parte inferior virada de Ares, máis 6, máis 7 e máis 8 segundos. Bueno, agora veñen a favor, creo que sí que os barcos galegos pois poden xa sacar outras prestacións máis boas. Estamos vendo que tampouco cambiou demasiado o que o vento, subiu algo, pero moi pouco, moi pouco. Non hai... Sí. Agora sí que podemos falar de brisa, non de vento incidente. Creo que e ademais os barcos tempos pois non están tan mal. Non hai esas diferencias como hubo nas mulleres. O sea que a mareas, as correntes están no momento bo do campo de regatas e o vento tamén. Pode haber algún refacho, pero moi puntual. Bueno, sí. Que sí, pode ser incidente, porque o mellor na segunda quenda pois sube máis, ou, bueno, pois iso
o vento está para axudar, para... Vemos a virada de Santurchi, Chapela e Lequitarras que parecían na imaxe. Esta é a virada da área longa que adestra Juan Zunzunegui, a quen vemos aí na segunda de babor. Un día especial pro club. Chapela está se enganchando ben aí a Lequitarra e ten que pelexar con ela todo o que poida. O malo que Ares xa se descolgou un pouquiño demais e vai custar porque aquí non hai onda. Aquí para buscar remontadas ten que ser porque colles unha velocidade media moi boa, moi boa, moi boa. Está complicado. Quen está voando é Santurchi. Santurchi está sacando puntos de 19 por hora. Cuidado que leva un rato mirando as velocidades e se está correndo moitísimo Santurchi. É perigoso porque se sale outra regata como en Ciervena e algún falla na segunda quenda ou incluso na do Nor, pois máis vai haber un botín moi grande para Santurchi. Segue a manter 6 segundos. Alédome por Babene, que tamén estar viaxando como está viaxando, tamén merece, e máis por Zeta, que foi compañero meu. Sí, que hoxe están os dous no equipo titular, tanto Zeta como Babene. Babene que debe ser, creo que xa o único galego que vai e volve ao País Vasco. Bueno, está acostumbrado ao camión, así que 10 kilómetros a él dalle igual. Traballa aquí como camionero e as fins de semana marcha ao País Vasco a competir. Ten un mérito que... Mira, está meténdose Santurchi na fronteira entre o Carriro 3 e Carriro 2. Está desprazándose moito, pero segue a manter eses 6 segundos de vantaxe. E Ares perdendo. E como comenta David, aquí na ría, a desvantaxe que ten Ares é unha desvantaxe importante, porque aquí sí que non vai ter Hugo unha onda para en nada recurtar 5 segundos. Cuestión, como dis, de velocidade, de vatios e velocidade. Pero ti agora tes que, para remontar tantos segundos, tens que poñer a 20 por hora o arco e que non pare. Entón estaríamos falando de un super equipo que estaría en quenda de honra. Víamos aí a Prados e a Loureiro, os dous marcas de Ares. Está aguantando moi ben Chapela, Chapela e Lequeitio están aguantando moi ben o dosel de Santurchi, porque está facendo unha exhibición Santurchi e confiamos no final que ten Chapela, porque físicamente ir de menos a máis nunha regata de OCT é porque están moi ben preparados. Sí, comentaba Zunzunegui que non lle atopaba unha explicación e quizás tampouco había que buscarlla, pero sí que andaban máis lentos no primeiro longo. Bueno, é fácil, por experiencia tamén xo podría decir. Nos cando nos enfrentábamos en quenda de honra sempre nos pasaba, non? Naqueles anos, no 2012, 11, 12, cando 13 gañamos bandeiras, nos non saíamos diante nunca. Por qué? Porque os vatios non os tíamos nós. Entón, sabíamos que había unha distancia prudencial e que contra final de regata íbamos a ser mellores, porque físicamente éramos moi duros. Aquí pasa igual, estamos na mesma situación en primeira quenda, pero é a situación. Santurchi ten moito máis vatios que Chapela, e incluso Lequeitio tamén. Era un sinal de identidade tamén de Cabo, porque de Cabo, nos momentos grandes de Cabo, non tiñamos, bueno, ata o 2016 eu que tuve un barco moi en Tirán moi potente, que sí que había moito vatio, pero o resto de anos era vatio kilo moi bo. Eso é que era Cabo e eso que debe de ter tamén Chapela. Tempos seguen a ser 6 segundos de vantaxe de Santurchi sobre Chapela Lequitarra. Estamos nun momento importante da regata, terceiro longo. Ares xa queda descolgada, perdeu 12 segundos, a 12 segundos sobre Santurchi, 6 segundos sobre Chapela e Lequitarra. Si Ares estancouse neses 14, está perdendo un poquinho. Estaba vendo que eran os parciais entre longos. Pois mira, primeiro longo de Santurchi foi de 5 minutos 10 segundos, segundo 4:55.
xa estamos nuns tempos estables. Sí, moi estables, moi estables. Aí estamos, o campo está para competir. Esperemos que dure moito, porque o mellor contra a última quenda non, porque a Pleamar justamente estará na última quenda, o sexta. O campo está espectacular agora mesmo. Sí, só hai 15 segundos de diferenza entre un longo impar e par, moito menos do que víamos en categoría femenina. Sí, siguen escapando cara ao carreiro. A min este gráfico non me... Pois agora é Chapela, que se mete tamén no carreiro 4. A min, ti crees que están indo tan pala todos? É que me parece moi raro. Chapela agora está a moverse a un segundo. As diferenzas seguen iguais. Seguen iguais. Santurchi mandando na quenda. Mala noticia para as dúas embarcacións galegas. Segunda, duelo Lequitarra-Chapela. E por detrás Ares. Hai que gañar. É importantísimo para Chapela gañar. Vemos aí como se mantén. Aí 6-7 segundos. A sotera de Santurchi, que como Chapela un equipo que subiu a tempada pasada, deu o salto de categoría de ARC a ACT. E vemos que Ares segue perdendo moitos segundos. Eu estou vendo os tempos, seguimos estables no 7-8, bueno, antes era 6-7, e estuve fixándonos de Ares. Ares sigue estable con eles tamén, co cual, porque me miro vir que se o Carreiros, o un funciona. Na seguinte quenda que temos. Seguinte quenda, San Xoán Carreiro 1, Donostiarra 2, Donostiarra que das grandes que están na segunda quenda, Ondarroa Carreiro 3, Ondarribia Carreiro 4. Nos temos que mirar se San Xoán non ten cousas raras para descartarse un, pois hai algo. Eu penso que non o hai, porque si o tempo está estable, o sea, non está perdendo. O barco está correndo, sempre o mismo. Neste campo de regatas, por exemplo, comentámoslo antes, o Carreiro 1 non gusta, pero cando está marea máis. Cando está marea moi máis. Non, porque pois hai menos calado, bastante menos calado. Tamén penso que hai corrente, que un poquinho máis de corrente. Eu aquí competí moito máis en traiña tamén, pero en barcos curtos moitas veces sempre había cousas raras. Por certo, que levo un rato vendo a Santurchi, non pasa da media de 35 paladas por minuto, a máis baixa das 4 embarcacións. Sí, porque, bueno, eso non o barco, cando tes unha palada, o que importa é que corra, non que corran os remeios. O que importa é que corra o barco por debaixo. Se ti te a ese ritmo eres capaz de desplazalo e ter aire para respirar, o sufrimento, sufres igual, pero controlas mellor a remada. E o barco, importante que corra o barco. O mellor vas a 40 e a mesma velocidade. Estás gastando moito máis. E correr segue correndo porque vemos que os poucos seguen medrando. A pouquiño, a pouquiño. Sí. Son agora 8 segundos. Estalle custando Ares. Estalle custando moito a Ares. Si, non, xa no primeiro longo non se veía que tiñan chispa. Chapela aí neste duelo ten que sacar un puntiño máis. Vamos a confiar no último longo, que aquí coa xente, que se veña para arriba, e intente ver un poquinho máis cerca da popa del Keitio. Sí, porque é un momento de regata onde hai maior desvantaxe entre Lequitarra e Chapela. Estamos falando xa de 2 segundos. 2 segundinhos, pero xa canta un pouco o 3. Teñen que estar tranquilos e confiar. Podo te asegurar que agora pois levan o coitelo clavado no cuello, duro, un momento duro da regata, e o máis duro da regata é este longo e este momento. Virada de Santurchi, Carreiro número 4. Vira con tempo de 15:36. Virada de Lequitarra, vira tamén Chapela. Unha boa ciaboga aí que non máis 8, máis 12, danlle 4 segundos de diferenza. E Carreiro número 1, virada de Ares. Ares non debería descolgarse moito máis por si algún ten mal día. San Xoán, o mellor vai polo mismo Carreiro, a cabeza vai funcionar. Xa levamos 2 regatas que aún non funcionou, entón
Ese detalle importantísimo, ir en quenda e non quedar descolgado. É que é moi importante, máis cando te estás xogando, estar no playoff ou descender. Que non se metan embarcacións polo medio. E aí vai a tripulación de Santurchi, o equipo que adestra Alexander Esteban, patroneado por un veterano, Asier Arego, sacándolle 7 a Lequitarra, 11 agora a Chapela, 22 a Ares. Hai moito patrón veterano, polo que se vino, porque Hondarribia, Lequeitio, agora Bermeo. Aí temos a Sergio, patrón, tiñamos a Sergio, patrón de Chapela. Estaba vendo, Sergio ten 26. Sí, 26 bueno. E dos patróns novos. Hai que ir sacando novos tamén. E están salindo novos vos, que estánse mirando patróns agora na liga con moito nivel. Daría un exemplo, o patrón de Betaria. Pensaba en él, pensaba no Ondarroa. Veñen con bo xeito e boas mañas, confía neles. É importante confiar, darlle confianza aos chavales para que se veñan arriba e que se sintan patróns. Xa son 4 segundos de Lequitarra a Chapela. Xa hai unha diferenza grande, eses 4 segundos que perde a Arealonga de Chapela. Despois hai outra loita, que é a loita entre as dúas embarcacións galegas, entre Chapela e Ares, pero nós sempre agardamos que se traslade esa batalla con outros rivais, con Santurchi, con Lequitarra e con Ondarroa. O malo que a loita temos nós, sí. A guerra estamos facendo na casa. Bueno, vamos a seguir sempre que confiar, Os galegos sempre temos que confiar. Isto é longo, son 19 regatas de liga. Estamos aínda na sexta. A loita no somos duros, sei que isto pode dar moitas voltas. Hoxe hai que darlle enhoraboa a Santurchi, que está facendo máis a Lequeito, porque Lequeito agora mesmo está a 6 segundos, recurtando, acabando moi ben a regata. Estou vendo eu como as diferenzas que hai nas regatas entre Chapela e Ares, se a favor de Chapela ou se a favor de Ares, sempre son moi grandes, moi grandes. Oxe, mira, hai 16 segundos entre Chapela e Ares. En Orio, o domingo pasado, Ares sacoulle 18 segundos. Se imos cara a Castro, Chapela sacoulle 20 segundos. Se imos cara a Ciérvena, Chapela sacoulle máis de medio minuto. Simplemente nas dúas primeiras regatas de liga, en Madrid e en Bilbao, estiveron en tempos moi parellos. Despois, foron diferenzas moi grandes. Habitualmente porque unha quedaba descolgada. Esa, estaba esperando aí. Sí. Inevitablemente, non ti te ves descolgado e o mundo se che vive en riba. Ti quixeche pelexar a regata e moi cedo quedache atrás. E estuveche enganchado aí, facendo un pouco a goma e un poquinho, ata que os folgos acaban e a moral tamén. Porque aquí o factor psicológico é super importante. E creo que Ares entrou nese factor no que inevitablemente entras no bucle de que estás pensando mañán. Sí, factor mental que implica, pois, gardamos físico para mañá e mañá temos outra regata. Santurchi, que lle saca 5 segundiños. Sí, 5 segundos a Lequitarra. Lequeitio está acabando moi ben. Gran dominadora sotera de Santurchi, de quenda. E non é mala regata de Chapela, que estuvo mantendo o tipo todo o tempo con Lequeitio e está acabando forte. O cuarto longo de Chapela penalizoulle. 20-27 para Santurchi, a algo menos de 5 segundos chegou Lequitarra, a 10 segundos chega a Arealonga de Chapela e agora chegará a tripulación de Ares. Vai ser unha xornada de malos resultados para as dúas embarcacións galegas. Champa final xa pro equipo que adestra Pendo. Xa ben, non é habitual esta diferenza, perde 17 segundos con respecto a Chapela e perdeu 27 segundos con respecto a Santurchi. Finalizou a primeira quenda en Chapela na sexta regata da tempada.
onde temos aí os dous equipos do país, a Chapela Guofco e a Ares. Mellor tempo marcou no Santurchi, segundo Lequitarra, terceiro Chapela, cuarto Ares. Se empezaron a hacer al final cuando se ponen. Claro. De momento es ese. Ven aí a embarcación local, embarcación de Chapela Guofco, marcou terceiro mellor tempo nesta primeira quenda que dominou Santurchi. Estábamos falando aquí cos compañeiros de TV David que xa se celebrou a categoría femenina con dúas quendas. Celebrouse o inicio da categoría masculina, primeira quenda, e seguen preguntando cal é o mellor carreiro. Parece que o 4 é o mellor, ¿no? Pero bueno, a miña resposta que foi Santurce remou, carai se remou. Entón non podemos especular solo co carreiro, porque agora nesta quenda agora pois vamos a ver como estaban os carreiros. San Xoán Carreiro 1, Donostiarra 2, Ondarroa 3, Hondarribia 4. E agora polo 3 Ondarroa fai un regatón e o 3 o Donostiarra fai un regatón que sería o lógico. A ver, lógico de quenda. Vamos a falar por o lógico. Sí. Donostiarra e polo 2. Entón ao mellor levo na cara e efectivamente Hondarribia polo 4, entón si teremos que dar a razón que polo 4 o mellor corres máis. As pistas que nos daban as infografías era que nos longos impares sí que estaban indo cara a estribor buscando ese carreiro 4, carreiro 3, sin embargo nos longos de volta estaban buscando máis o carreiro 2, carreiro 3. Si, se buscaban os mesmos carreiros non ten lógica, porque se vas para esquivar unha corrente e depois, bueno, se ves polo mismo si ten lógica. Se volves polo que estás escapando, pero non volvían por onde que estaban escapando. O longo de volta ninguén respetou o carreiro 4, todos marchaban do 4. Bueno, se hai unha corrente a favor no primeiro longo, pois si tería esa lógica de que corres máis polo 4, pero a mí non me va la película esa. Viamos aí a Ponte de Rande, estamos en Chapela, na sexta bandeira Concello de Redondela, carreiro 1, tripulación de San Xoán, 10 canteiráns no equipo que presenta Joseba Fernández, carreiro número 2, Donostiarra, tripulación de Igor Macazaga, 5 canteiráns no equipo titular que coloca en Chapela. Temos dous galegos, os habituais, Luís marca de babor, Javi Sayáns na segunda de estribor, queda fora o ex de Cabo, ex de Ares, Cosme Tarrío. Non remou aínda esta temporada, non debutou con Donostiarra Cosme. Carreiro número 3, tripulación de Ondarroa, equipo que adestra Errasti, e carreiro número 4, o equipo de Miquel Orbañanos, tripulación de Hondarribia. Durante estes días
Aínda é inicio de temporada. Digamos que vai un cuarto de temporada. 5 regatas de temporada. Fixeime que adestradores rotaban máis, que clubs ata o momento ian dándolle máis oportunidades aos remeiros. É curioso a diferenza do ano pasado. A estas alturas de temporada, con 6 regatas de liga, Chapela, Zunzunegui deulle esa oportunidade a 21 remeiros e Orio tamén a 21 remeiros. O ano pasado rotaba menos Iker Zabala. Este ano en Orio está rotando moito máis, moito máis. Sí, é curioso, que non é moito el desas rotacións, pero penso que é acertada, porque estás dosificando moito o equipo, xa o bo equipo que ten, dosificalo, porque ven para todos os campeonatos que nos quedan e todas as regatas de liga, bueno, campeonatos a Concha. Pois sí, é curioso porque... Pois hai outro dato que me sorprendeu moito máis. Vendo que remeiros ata o momento estiveron nas 6 regatas de liga. En Ares, por exemplo, a media é de 10, hai 10, en Ares hai 10 que remaron ata o momento en todas as regatas de liga. En Chapela son 9. A media da liga móvese en 9, entre 8 e 9, pero máis próximo a 9. Sin embargo, en Orio, simplemente 6 estiveron en todas as regatas de liga. Non ten como... Sí, terá o bloque ten, pero... O bloque son esos. Sí, para as citas importantes sabemos que hai máis ou menos que 14 vai colocar Iker Zabala, pero simplemente 6 remaron en todas as regatas. Este ano está dosificando moito máis, rotando moito máis. El confía que o traballo que ten feito no inverno con esa xente pois é válida para poder facelo, porque non creo que a experiencia que ten e o que sabe disto non se pon a xogar co equipo se non ten, de feito, erros, perdeu dúas, pero non son erros. Non. Non se pode gañar todo, pero foron moito acerto tamén de Bermeo. Comentou Gorka Aranberri que a derrota de Castro, unha moi mala regata de Castro, foi desde que el chegou a Orio con diferenza a peor regata que tivo. Días malos se pode ter. E falou de día malo, tendo o peor carreiro, en ningún momento fixo referencia a ese carreiro 4 que ese día era malo. Iso que foi unha regata malísima. Correcto. Pois por iso sempre defendo que o carreiro non ten por que ser o carreiro. O carreiro hai que defendelo sempre, aunque che toca. Se ti sacas boa sensación e perdes, e dixo, no, coa maneira que remei o ben que fixen, a sensación que levei, e aquí pasou algo. Sí que o carreiro, evidentemente, pois o que falábamos antes, pois a veces quítache, e a veces dá. El sabe que a regata non foi boa. Segunda quenda, temos aquí nesta segunda quenda un convidado quizáis inagardado polos resultados de inicio de tempada e polo que vimos o ano pasado. Donostiarra está en segunda quenda, un equipo que no campeonato de Guipúzcoa chegou a liña de meta menos dun segundo de Orio, que no campeonato de Euskadi moveuse só a 3 segundos de Orio, que o ano pasado foi terceiro clasificado. E, sin embargo, este ano, David, Donostiarra, cun equipo máis reforzado que o do ano pasado, sí, porque reforzou o equipo, quinto clasificado, 13 puntos menos que o segundo. Porque o que lle pasou a semana pasada, sí, lastrou, como teñes un día malo, coles eche calquera, e tuvo pois, moitos puntos que lle meteron aí, e deu ese salto, sí. En Castro foi sétimo clasificado, moito peor fora Ciervena, que fora noveno clasificado, pero en Castro sí que estaba marcando mellor tempo de regata. Falei co patrón e dixo que iban tan ben o barco que se vinaban gañadores, pero tuve un enganche coa pica, coa corda, bueno, esas cosas, sabes que por experiencia se pode dicir que pasa, cando che engancha unha onda e te pon a volar desa maneira, pues, cronometrados 42 segundos perderon esa manobra, 42 segundos, sendo como eran mellor tempo de regata, se comparando despois
o que fora o primeiro longo co primeiro longo da quenda de honra. Pois son as 4 embarcacións da segunda quenda: San Xoán Carreiro 1, Donostiarra Carreiro 2, Ondarrua Carreiro 3, Hondarribia Carreiro 4. Agardando que se coloque a embarcación que adestra Joseba Fernández, a embarcación de San Xoán. Moi preto do inicio desta segunda quenda. Gran favorita, carreiro número 2, Donostiarra. É que Donostiarra, que non ten o día, corre moito ben. Ten o seu estilo que a moitos lle gusta. A xente sempre o critica, pero cada un ten a súa maneira de remar. O remo non é inmaculado, ten que ser así. Exíxelle un pouco máis de rendimento, porque sempre fai fichaxes importantes. Demostrou no domingo pasado en Orio que unha tripulación chamada a estar en zona alta simplemente quedou a 8 segundos de Orio. A tripulación de Donostiarra, con 2 galegos, Luís e Javi Sayáns. Sabemos que... Champa inicial, primeiro minuto, xa lle saca 2 segundos as outras 3 embarcacións que van prácticamente a par. Mais cun ritmo de paladas de 43, de media de 43 nese primeiro minuto. Salen a unha velocidade... Ves, que eu son máis partidario da remada que levaba Santurchi, que sí, tamén chama a atención, 35, como eles a 41 a media, ainda así. Pero outra que ten o mesmo estilo é San Xoán, e vai a 42 paladas, ainda vai a máis, porque San Xoán é moi continuo tamén a súa remada. Digamos na infografía, o movimento de San Xoán, xa con menos de 2 minutos de regata, vai polo carreiro 2. Estaba moi pegada a Donostiarra. Son agora 3 segundos de diferencia entre Donostiarra e San Xoán. Proba de regata, polo momento, Hondarribia, que está facendo pois unha temporada grandísima Hondarribia. O ano pasado viviu un cambio de ciclo importante. Ves, agora sí que vou falar do carreiro 4. Porque Hondarribia pasou de estar non estaba Donostiarra diante de 2, penso, non? E agora meteulle 4 de golpe nun momento, o cual si hai algo no carreiro 4, si vamos a empezar a falar do carreiro 4. Agora si pasou algo extraño, o cual si pode ser que o 4 corra máis. Vamos a esperar a ver que pasa de volta. Mira a posición de San Xoán na parte esquerda da imaxe, aí seguindo o Ronsel de Donostiarra. E achegándose moito, mira que onde se lle pon, está se lle poñendo por detrás de Donostiarra. Pois non sei, que lle escapa... Pero que vai polo 3. Sí, polo 3. Cando teñes que ir por o carreiro, estás perdendo moitísimo máis do que podes gañar aquí nestes metros. E que mira... Sí, meteuse na popa. Está popa nunha posición na que tampouco pode apretar moito máis San Xoán. Sí, no, podelle mandar unha advertencia. Estálle mandando un portugalete en toda regla. Mira, é que son 3 segundos simplemente agora de diferencia entre Donostiarra e San Xoán. É que van pegadísimas. Sí. Pues, vai o rebufo. Se o fai polo vento, que sí que funciona, podes dicir. Pois sí, pero por algo do campo, agora cando vai o carreiro vai perder todo o que gañou. Vai non perder, está a 7. Está agora mesmo a 2 segundos de andar. Está metida en carreiro 3 e vexan que pegadas están as dúas embarcacións, Donostiarra e San Xoán. Siendo algo a posición agora o patrón de San Xoán, víamos a Ercaiz Díaz, patrón de Donostiarra. E aquí mantense a distancia entre Donostiarra e Hondarribia, que nun momento sí que foi moi de golpes. Tamén pudo ser un baixón físico
de Donostiarra, despois desa salida tan exigente, o ácido láctico chega ao máximo máis ou menos nese minuto, e pudo ser Hondarribia non sole salir con esa intensidade, ten outra bogar máis longo con menos padexadas, e tamén pode ser un factor, está a 34,5, o sea, con 5 padexadas, moito máis baixo que Donostiarra, físicamente o pagas, tamén pode ser. Nese cambio de rumbo que tivo que facer San Xoán, a cantidad de segundos que está perdendo, agora xa 6 sobre Donostiarra. Estaba a 2 segundos de Donostiarra e perde agora 6. Entendemos o porqué non facer iso, máis no primeiro longo. Hondarribia 4.58, rebaixando xa en moito tempo que marcara Santurchi. Mais 3 Donostiarra. Chegada de Ondarroa a máis 8 e chegada de San Xoán, parte inferior, a máis 10. 4.50. Si, os tempos da primeira quenda todos rebaixados. Quedan así un pouco lonxe. Bueno, a ver, aquí si pudo haber incidencia do vento, un pouco, e bueno, tamén a calidade, estamos en segunda quenda. Bueno, non é bo para nós, para os galegos, que haxa tanta diferencia entre quendas, porque é difícil dar sorpresas. Sí. Xa temos que ir a días de mar. Claro, pero bueno, Ares sí, así que podemos confiar que pode hacer un día, pero con respecto a Chapela ten que mellorar, porque demostrouse que ainda está un poquinho verde. Despois do visto a fin de semana pasada, Ares sí que saca esa lectura que os días no que hai mar poden dar sorpresa. ¡Qué bueno, Jaime! ¡Qué buen equipo! Mantense estes 3 segundos. Está apretando a calor, eh? Sí, está apretando, pero ben. Está apretando ben. Máis 3, Hondarribia sobre Donostiarra, máis 9, Hondarribia sobre Ondarroa e máis 12 sobre San Xoán. Baixou este evento que antes esa brisiña que se agradecía, e agora tamén no campo de regatas penso que seguirá indo a menos coa chegada da programa, e a última quenda igual miramos casi plato. E víamos a... Siguen aguantando esos 3 segundos inamovibles. Sí, hai máis interior de Hondarribia, que está nun momento óptimo de forma, 3 últimas regatas, un cuarto posto, un terceiro posto e un quinto posto. Así que tendencia que no longo de volta abandona Carrillo 4. Xa lógicamente xa cando sales de hacia Boga, sales a Aberto, e xa empezas a orientar hacia a baliza interior desde unha perspectiva máis aberto. Entón, si nestes gráficos eu sempre defendín que non me fiaba moito destes gráficos, porque visualmente non te notas que te estás sendo tanto metido noutro carreiro. Danos agora un dato perigoso para as dúas embarcacións galegas. Correcto. Perigoso. Correcto. San Xoán só 2 segundos máis rápida que Santurchi. E ollo, Ondarroa, que está acusando moito este longo, está perdendo moitos segundos, só estaba 4 segundos mellor que Santurchi. Eu creo que neste longo Santurce vai ser máis rápido que eles, porque había máis vento, a corrente era un poquito máis, pero a clave vai estar no terceiro. Aí podemos decir se San Xoán agora está en pelexa, se se descolga temos un problema. Sí. E temos un problema, primeiro, porque Santurchi sacoulle 10 segundos a Chapela e 27 segundos a Ares, e con esa diferenza poden meterse embarcacións polo medio, con todo o que iso vai implicar que serían máis puntos para Santurchi e maior diferenza na clasificación de Santurchi con respecto a Chapela e a Ares. Por iso é importante non quedar descolgado en quenda. Pero eu creo que vamos a ter sorte no terceiro longo por as condicións do campo que están cambiando para mellor. Donostiarra xa se coloca a par de Hondarribia, xa completamente a regata rachada en 2. Donostiarra e Hondarribia, e por detrás Ondarroa e San Xoán. Agora, como a
semana xa foi así e seguimos sempre falando carreiros. Estou con unha intriga para ver que pasa no terceiro, se Hondarribia no mismo tramo volve a marchar. Mira, Donostiarra neste longo de volta xa se lle colocou un segundo por diante a Hondarribia. E San Xoán limando segundos de desvantaxe con Ondarroa. Se vemos a outra parte, Ondarroa está a custar este longo de volta e segue perdendo segundos, pero quedou completamente moi definida esta quenda, casi que a par. Dando un espectáculo moi bonito Donostiarra e Hondarribia. Mira, 9.49 e tamén a par Ondarroa con San Xoán, máis 12 máis 13. 9.49. Son 4 segunditos con Santurchi. Dous segundiños. 3 segundiños. Estamos aí. San Xoán, 3 segundos sobre Santurchi. Ondarroa, 4 segundos sobre Santurchi. Bueno, aquí vamos a confiar que neste longo San Xoán corra un poquinho máis, aínda que agora parece que está entrando outra vez o vento. Xa subiu 3 kilómetros aquí, e miras as bandeiras, e máis no parecía que iba a estar espello o mar, e agora está como non rizado, pero notase que hai vento. Vemos o patrón de Hondarribia, Joseba Munarriz. De feito, San Xoán xa está un segundiño de Santurchi. Ao revés, Santurchi a un de San Xoán. Patrón, 47 anos. E estamos chegando á zona onde antes Hondarribia escapou. Agora mesmo vai un segundo solo, pero se de repente vemos caer 2 ou 3, aí pasa. Vemos aí un segundo de diferenza Hondarribia a Donostiarra. Chegaron as dúas a par na última das viradas. Hondarribia por o seu carreiro, non ten máis. Seguen facendo o mesmo debuxo do Sí, primeiro. igual. Saen abertos cada lado. Pero despois tampouco escapan tanto do 4 para vir de volta. Bueno, métese no 3, veñen polo verán. Segundo duelo Hondarribia-Donostiarra, e por detrás colleu xa 4 segundos de colchón Ondarroa sobre San Xoán. Sempre importante ter a referencia co que fixo Santurchi en quenda anterior. Bueno, agora mesmo están no mesmo tempo. Mañá temos regata en Bueu e a seguinte fin de semana volvemos ter regatas en mar aberto, Donosti e Guecho. Si Hondarribia aí hai un tramo no que o barco lle corre máis fácil, porque xa volveu a meterlle un segundiño máis. E antes conseguiu entrar, non entraron a par, pero chegou a estar 3 por riba. Sí, chegou a estar máis 3 sobre Donostiarra, son agora máis 2, ven aí a velocidade, andan polos 17, 15 km/h as dúas embarcacións. Si, unha velocidade normal. Normal non, bueno, non é mala velocidade, o sea que os barcos están correndo. Aí se comparamos o ritmo de palas das 4 embarcacións, con moita diferenza, que vai cun ritmo menor e Ondarroa. Que é raro que pase das 34 por minuto. Bueno, ese estilo, unha remada moi longa tamén. Guacoama de Ondarroa, un equipo que foi 9º clasificado o ano pasado, 8º hai 2 anos. Bueno, ahora xa estamos falando de 3 segundos, con San Sí, Xoán. 3-4 segundos. Con San Xoán, ¿no? Hondarribia sí, tamén por 4. Xa son 4 segundos e a maior diferenza que ten Hondarribia sobre Donostiarra. Sí. Maior
mellor diferenza en regata, eses máis 4 que ven na imaxe para Ama Guadalupe Coa. É unha maravilla ter esta pantalla aquí con tanto dato. Sí. Porque, bueno, a xente non sabe que podemos ver a velocidade. Habitualmente estamos no plató, no estudio retransmitindo, ou se estamos aquí, efectivamente, temos o momento, a velocidade na que van as embarcacións, o ritmo de paladas, a diferenza que hai entre elas, os ventos. Sí. Iso tamén para que os espectadores sepan que información que non temos cando estamos en plató. Correcto. Que hai un nivel aquí de técnico para ternos informados de moitas cosas que a veces non temos diante. Como está perdendo segundos neste terceiro longo San Xoán, moitos con respecto a Ondarro, moitos segundos. Moi duro se lle fixo. Eu creo que foi este evento que se levantou, Hubo incidencia de evento. Virada, Carreiro 4, Hondarribia. Chega tamén Donostiarra, Carreiro 2. Dun 15-13 de Hondarribia a un máis 4 para Donostiarra. E agora van chegar Ondarroa e San Xoán. Primeiro chega a embarcación de Ondarroa, que ollo San Xoán vai empeorar o tempo de Santurchi. No. Sí, vai empeorar. Mais 21 Ondarroa, mais 27 San Xoán. Moi mala noticia porque marca 15:40 San Xoán. Mira, 4 segundos peor que Santurchi. E que non se deixe ir porque ten a Lequitarra a 4 segundos. Sí. Moi mala noticia para as dúas embarcacións galegas. Claro, e cando falamos de sorte, sí que hai factores de sorte, porque San Xoán pudo ter un día un poquinho mellor para que Santurce non saque tantos puntos de gol. O que temos que intentar que os galegos fagan é o de Santurce, xa dicía, porque Santurce é capaz de o día que ten bo gaña moitísimos puntos. E o que ten malo queda de último, vale, pero o mellor Chapela e Ares só lle sacan un punto ou dous, ou como moito 3, pero ele xa é a segunda vez que lle vai a meter un saco grande. O escenario non é o ideal nin para Chapela nin para Ares. Derradeiro longo agora, segue mandando e con 4 segundos Hondarribia, que vai confirmar o seu gran momento de forma. Hondarribia, grandísima regata do equipo de Miquel Orbañanos. Repito, un cuarto, terceiro posto, un terceiro posto e un quinto posto nas 3 últimas regatas de Liga. Esa tripulación que ven virar na última das viradas, marcando o mellor tempo e mantendo máis 4 sobre Donostiarra. E víndose cruzando o campo. Está cruzando o campo inteiro, mira. Bueno. Estaba repasando as fichases que fixo este ano Hondarribia, nin tan sequera foron remeiros importantes, top. máis importante estou vendo aquí, pois Calavia de Zumaya, Morillo de San Pedro e despois moito Cantera, un equipo que perdeu a Sagarzazu, que era titular indiscutible, a Esponda, que era titular indiscutible, e perdeu potencial este ano, e, sin embargo, está dando un gran rendemento a estas alturas de tempada. Pois mira, fieles aos cambios de rumbo que solen facer sempre. Sí, meteuse xa no Carreiro de Donostiarra, Carreiro 2, e agora sacalle 4 segundos a Donostiarra. Caixa está levantando a man protestando, pero de momento con 4 segundos está no seu carreiro e vai intentar acercarse o máximo posible. Aí vemos van a ter que movelo, Se lle recurta un par de segundos, Hondarribia vai ter que cambiar o rumbo e a ver como termina isto. Víamos aí as dúas embarcacións, a Donostiarra e a Hondarribia. Se foi corrixindo algo, Joseba Munarriz, o patrón de
Onda Pero Ribia. bueno, non perde tempo, incluso lle mete un segundiño máis. E por detrás a todo definido, No, Ondarrua regatón sacándolle de Ondarribia, regatón. regatón. Regatón de Ondarribia. Outra xornada máis con regatón de Ondarribia. Con 10 canteiráns no equipo titular. E hoxe, xunto a San Xoán, das 12 embarcacións que compiten, a que máis canteiráns presentan no equipo titular. 10. Vai chegar a liña de meta. Con 5. Vai rebaixar os 20 minutos. 19:58, Ondarribia. Chega Donostiarra a 5 segundos. Regata dura, chegan todos desfeitos. É que subiu a temperatura, está É pegando que agora si, moito. é a calor tamén. Chega Ondarrua, 20:27. Vai nos rebaixar Santurchi. Vai rebaixar o tempo de Santurchi, pero vai peorar o tempo de Santurchi. Uf. E ollo porque vai andar en tempos de Lequitarra. Vai andar en tempos de Lequitarra. É que esta... Sí. Mais 32 para San Xoán. Estamos falando de uns 20:30. E o tempo de Lequitarra foi 20:31. 20:31. Si, non, creo que está por diante San Xoán. Crucemos os dedos para que sí. Pois... Pero bueno, Santurchi xa meteu outro no medio. Sí, meteu xa outra tripulación máis. E agora espérate que non teña mal día polo carreiro 1 Guetaria e que non ali tamén. Bueno, iso hai moita diferenza, non? Pero Ou debería. Xa estou mirando o carreiro 1 os que van que bueno, a ver, o mellor a traíña máis lenta desta quenda pode ser San Xoán, non? Sí. E vai polo carreiro 1. E agora na cabeza de Guetaria se vou un pouco detrás é o carreiro. Adiós. Pois segunda quenda, espera de tempos oficiais. Ondarribia, mellor tempo 19 minutos 58 segundos. E mala nova para Chapela e para Ares. Santurchi, mellor tempo que San Xoán. Sí, que no sabemos cuál ha puesto al principio. Esto falta porque es que si no ya te discusión. 4 han ganado, excepto San Juan Chicas, que ha hecho un tercero. Estamos á espera de que se celebre a quenda de honra, terceira quenda desta sexta bandeira Concello de Redondela. Tempos ata o momento 19:58, marcou Ondarribia. Dous últimos postos, Chapela e Ares,
sabemos aí a posición de Santurchi, que mete Santurchi sobre Ares, mete a 3 embarcacións, a San Xoán, a Lequitarra e a Chapela, e Santurchi sobre Chapela mete a 2 embarcacións, San Xoán e Lequitarra. Así que esta sexta regata de Liga vai ser boa para Santurchi, mala para as 2 embarcacións galegas. Quedan agora as 4 primeiras clasificadas da Liga. Guetaria Carriro 1, Urdaibai Carriro 2, Orio Carriro 3, Ciervena Carriro 4. Do que vimos ata o momento, David, Carriro 4 e o que está marcando mellores tempos. Na quenda de honra vai o equipo de Dani Ciervena no Carriro 4. Sí, temos un factor aí que hai no minuto 3, máis ou menos, de primeiro longo, hai un factor favorable no Carreiro porque saltou 4 segundos de golpe Hondarribia. Bueno, vamos a confiar que Ciervena pois poda sacar rédito dese Carreiro se ao final pois é o mellor da tarde hoxe. Vai ter un hueso duro ao lado, que xa o sabe seguramente, e que miraremos movimentos cara a ese Carreiro no primeiro longo. Só hai que lembrar, antes falaba eu das boas experiencias, dos bons resultados que está tendo con Ciervena Dani en Galicia. No primeiro ano, 3 regatas, 3 bandeiras, Coruña, Boiro, non lembro a terceira, foron 3 vitorias, 3 bandeiras en Galicia e 3 vitorias para Dani en Boiro. 2023, Coruña, en Moaña, en Meira, en Boiro, e 3 vitorias de Ciervena. Se imos cara ao 2024, quedou primeiro en Aguiño, segundo en Bueu. E o ano pasado foi segundo en Bueu e segundo na Pobra. Bueno, conoce moi ben as rías, ten moitos kilómetros en riba, sabe as medidas exactas en cada campo de regata, acerta pois, moitas veces, e por iso salen eses resultados. Hoxe este campo coñece moi ben, entrenou moito aquí, sabe, seguro que el si sabe a incidencia do Carreiro 4. Carreiro 1, tripulación de Guetaria, que xa non se fai raro ver o equipo de Ión Larrañaga en quenda de honra. Cuarto clasificado de Liga e empatado a puntos con Ciervena. No terceiro posto, a esperanza de Guetaria. Bueno, ahora ven progresión Hondarribia. Van a dar duelos moi bonitos por querer entrar en quenda de honra. Esa que vemos é a tripulación de Ciervena. Ciervena vai a estar no Carreiro número 4. Só ten unha baixa. Falei con Dani, díxome que simplemente o asturiano Alberto González, por motivos laborais, non puido viaxar. Esta é a Bou Vizcaya de Urdaibai, equipo que presenta John Salsamendi, patrón Asier Zurinaga. Temos a Alberto Vidal Casolas, un galego na cuarta de babor, habitual. Tripulación de Iker Zabala, tripulación de Orio, Carreiro número 3. Cun troco, a ver se o confirmamos despois en imaxe, pero sí, estaba vendo aí. Sorprendente, en babor, temos un galego, a Diego Pérez, que vai na segunda, e ollo, multiusos, Ander Zabala, o se vai como marca. Sí, bueno, non é un posto descoñecido para él. Esta temporada estaba indo... De piqueiro? No, de pica só foi nunha regata, na segunda de babor sempre. A temporada pasada tamén rematou xa na segunda de babor, alternaba máis a temporada pasada de pica ou na segunda de babor. Pero, hoxe, hai ese troco, vai Diego, o galego, cara a segunda, e Zabala na primeira. E aí temos a tripulación de Ciervena, tripulación que adestra un moañés, Dani Pérez. Temos aí 4 galegos no equipo titular, temos a Isma Curro e a Julián Villanustre en babor, e temos a Manu Gondar e a Isma Montes en estribor. Quedou fora hoxe do equipo titular outro galego, Alejandro Rivas. Son as 4 embarcacións, quenda de honra,
4 primeiras clasificadas de Liga. Orio, líder da Liga, con 3 puntos de vantaxe sobre Urdaibai. Ata o momento, 5 regatas de Liga, 3 vitorias de Orio, 2 regatas de Urdaibai. E no terceiro posto, terceiro e cuarto posto, empatadas a puntos na Liga, están Ziérbena e Guetaria. Ziérbena que na regata a fin de semana pasada en Castro tivo un contratempo moi grande, estivo toda a regata con remeiro menos, porque rompeu aí a bancada a Palazuelos, o Proeiro. Comentando con él da incidencia esa, que suele pasar moitas veces, en alguna regata da vida rompeche unha bancada. E que Palazuelos iba alucinando coas inercias que facía o bote. Porque claro, ti cando vas remando, pois vas remando. E aí parecías un trompa. Pois babor, estribor, con as ondas, e que iba alucinando cando iba ali sentado. Que houve aí pantocazos espectaculares en Castro, pantocazos espectaculares. Los que me gustan. Comentábame Dani que o equipo físicamente acusou iso o domingo. Sí, claro. Que realmente houve que ser unha regata de 13, cun remeiro menos. É exixente, pero bueno, Bermeo gañouse un tamén. Sí, bueno, recuperou uno. Estuvo según un longo. Un longo. O mellor longo. Sí. No, bueno, no, porque foi cara fora. No, e depois cara dentro. Cara dentro estivo sensacional, soberbo. Pois apertura de quenda de honra, ou se non veremos eses pancotazos nas embarcacións, eses golpes. Guetaria Carreiro 1, Urdaibai Carreiro 2, Orio o líder Carreiro 3 e Ziérbena con 4 galegos na tripulación titular, Carreiro número 4. Esta bandeira Concello de Redondela, día especial en Chapela, primeira vez que desembarca a ACT aquí. Saída e champa inicial das 4 embarcacións. Todos por riba de 40 baladas, pero 45 Guetaria casi. Con Ziérbena igual, 44 baladas. Orio e Ziérbena. Proba de regata polo momento, Carreiro 3 e Carreiro 4. Moi preto Urdaibai e Guetaria, perdéndose a 3 segundos con tan só un minuto de regata. Sí, moito de golpe. Vemos aí o interior da embarcación de Ziérbena, un galego en estribor como marca Manu Gondar. Vemos tamén a Isma Curro que vai na segunda de babor. Orio Ziérbena. Na imaxe, sí, Orio era clarísimo. Orio tentando meterse no Carreiro 4 de Ziérbena. Ziérbena indo máis cara a zona de bateas, cara a estribor, e Guetaria tamén abandonando Carreiro 1 e meténdose en Carreiro 2. Sí, estamos preto de chegar á zona esta donde Hondarribia se despegou. De Santurchi tamén na primeira quenda. Igual, pero bueno, Santurchi eu penso que tamén era superior. Hoxe sí foi superior. E agora aquí hai igualdade. Entonces, se agora vemos que Orio está levando un segundo e pasa como antes, tamén hai que analizalo todo. E igual é a Donostiarra o que tiña o freno diante. E o que pegou o frenazo foi o Donostiarra, non que de repente correu máis Hondarribia por ali, porque claro, non o sabemos. Por iso tamén me refería ao baixón físico de Donostiarra depois da salida que fixo, e agora mesmo non se está dando, está se dando o contrario. Orio baixa. O que é factor de vento tampouco hai diferenzas con quenda anterior. E vemos en segundos Hondarribia movéndose, tempos de Ziérbena a 2 segundos de Orio. Esa regata de vatios está durísima porque está pegando moito o sol. Ziérbena marcou un tempo de 4.50. Ziérbena a 2 segundos. Estáse rompendo a regata. Guetaria xa quedou fora dende o primeiro, dende o primeiro minuto de regata. Pois a ver se non fai un San Xoán e pasa o mesmo. Mira, están tempos de San Xoán. É que como se levara 4 días. Sí, situación perigosa. Xa indicábamos que é mal día para Chapela e para Ares,
non polas posicións que tiveron, sí, porque foron última e penúltima, senón porque Santurchi vai sacar os puntos na clasificación. Estou mirando o lugar de Orio e que a min me gusta. Está super traballado, pero Iker este inverno traballou moi ben aos... Eu destaco o traballo de drones, porque agora están traballando cos drones. Están buscando moitísima igualdade e que van moi iguales. Ciervena tamén ten un bogar que dá gusto mirar as dúas traíñas remar, pero Orio ten ese puntiño que lle deixa correr o barco e que eu personalmente quedome abraiado que parece unha persona sola remando. Eso moito traballo, Zabala ten unha vantaxe sobre Dani este ano tivo unha renovación de equipo. Claro, non, claro. Zabala mantén o bloque do ano pasado. Sí, máis alá da calidade de Remedios. Pero mellorado todavía. Pero o bloque que conseguiran 3 anos Dani rompeu. Sí, eso é mágoa tamén. Bueno, como falábamos no feminino, é triste non poder aguantar un bloque bo que estaba quedando segundo, gañando bandeiras e pelexando con Orio. Pero nada, a lei do deporte é así e os clubes pues, fichan, que é bo que fichen tamén e que os remeiros se xitan valorados que o mérito que teñen. Mira, está repetindo a maniobra, xa che decía eu que iba a repetila, pero como se mira como os outros cerraron e mira a circunferencia que fan todos non é igual a de Guetaria. Guetaria sae moitísimo máis aberto, co cual, si, o barco non para, o remeiro nota que fácil a saco, si, pero te estás indo e despois tes que enderezar o barco, estás perdendo metros con respecto aos que teñen vatios. Se dis todos os equipos temos os mesmos vatios, se fago iso, vale, pois ainda cho compro, pero tendo xente tan potente que é capaz cerrar hacia a boga e arrancala e ter motor para arrancar, vaiche gañar. E vemos aí a diferenza, como cinguiu a manobra Orio, como a cinguiu Ciervena. Padexando, os patróns padexando, o máis rápido posible tenla enfilada xa. Vemos aí a tripulación de Orio, está aí a de Ciervena, e confirmamos Zabala na primeira de babor, Diego, o galego, na segunda. Sácalles a Orio 5 segundos a Ciervena. Hai un dato que me preocupa de Guetaria. Guetaria no primeiro longo só 2 segundos máis rápido que Santurci. Só 2 segundos. Con condicións mellores. Porque Santurce estábamos subindo marea con vento. E agora mesmo non. O cual o Guetaria non vai facer mal a nada. Agora Caramberri está moi tirada, e iso é porque miraron que o carreiro non vai. Ondarribia simplemente estaría a 1 segundo de Ciervena. Si, ollo Ondarribia hoxe. E mellorando o tempo tamén de Urdaibai. Ves como deixan correr o barco, iso dá moito aire, o que buscamos. Non buscan ritmo, van 35 padexadas, 35 e media, o sea, o mesmo que levaba Santurce. Chamaba atención, por que? Porque o que ten que correr o barco, coa amplitude que lle están dando, a aceleración, e despois deixala ir, eles non van rodando, porque están exixíndose físicamente, pero teñen respiro, e son capaces. No momento que lle falla falta un puntiño máis, dano. E se queren poñer a 40, poñese a 40. E teñen fuel. Vai moi cómoda a San Nicolás, e viemos aquí en quenda de honra están respetando os seus carreiros. Ciervena non sai do 4, Orio non está saindo do 3, Urdaibai non está saindo do 2. Casualidade ou sabiduría, non sei. Pero está claro, no último igual si miramos movimento, Vaya diferenza
Guetaria máis 21. Sí, Guetaria xa se viu que non vai ser o día dele, que non... Este é o perigo de facer malas regatas e quedarte entre dúas augas, porque sempre hai algún de outra quenda que bueno, pues agora forro para mañán. Non se pode facer, pero indirectamente o podes facer, se non se dá conta nada. Agora xa digo, foi o carreiro, e bueno, pues ahora non gasto, porque que é o objetivo de Guetaria? Intentar algún día dar unha sorpresa en unha bandeira, pois ya está, porque gañar a Liga non ten o objetivo que dar home entre os 4 primeiros, sempre moi bonito, pero bueno, na historia non vas quedar xa gañas, e tamén, pero o día que gañas a bandeira, eso sí que non xa saca nada. Volverá a segunda quenda, que ás veces hai a posibilidade de sorpresa dentro de segunda quenda por un cambio de condición. Mañán, por exemplo, non sabemos as condicións, se levanta o vento ou non levanta, xa máis difícil, pero un día de mar, un día de onda ou un día en Portugalete, que che toca mareas fortes e tal. A última referencia que nos daban, Guetaria xa estaban tempos de San Xoán, e lembramos que Santurchi foi máis rápido que San Xoán. Mirada, 9:39. Non, é que xa está peor, está a 2 de Santurchi, o sea que todo ten pinta que vai a peor. As miradas de Urdaibai e de Ciervena. E Ciervena e Urdaibai, xa pensando nos de Orio, xa que xa rachou a regata, están loitando nunha batalla buenísima. Mira, aí está a min, a ver, verdad. Non quero criticar el Laix porque caime moi ben, levámonos moi ben, é un gran patronazo, pero esta maniobra eu non o comparto. Sí que é unha táctica novidosa. Sí, é innovar. Bueno, eu din a explicación cando comenzamos a narración para que nos escuitara a que eu penso porque a fai, e foi pola conversación, o sea, unha vez estábamos falando do modelo antigo, ¿no? Bueno, sí, antigo, do último modelo que sacou a Milivia. A Milivia, o constructor, o vello, pois unha vez tuve o placer de falar con el. El comentou que os patróns non sabíamos virar, que o facíamos mal, que esa traíña non fai falta meter pica, como lle chaman eles, o remo de patrón, e dar padexadas como damos, como locos, que solo hai que metela e picar, nada máis. Eu se recordo nos 90 unha innovación de Orio tamén, vou dicir Orio, pero igual outro club o fixo antes, pero eu mirei no Campeonato de España de Meira no 92, creo que foi, estaba salindo, eu era alevín, infantil, e salimos a dar unha volta a mirarlos, e picaban cunha pica por babor e con outro por estribo, e o patrón non facía nada. Pois esa é a teoría dele. Pasada o platanito, eu meto a pica, e como non teño fricción na proa e na popa, xa baila sola. Entón hai que deixalo. E creo que o que está facendo Ilaix, meto, eu a meto, e despois que traballe o barco. Pero non palea, e estamos de vacaciones en verano. Eu creo que hai que padexar como fan os outros, cerran hacia a boca. O remeiro exíxelle máis, porque ten que recala de cero. Desta maneira non corre, pero acabamos de mirar hacia a boca, que foi moi lenta. Foi lentísima esta última. Entón, eles terán datos, seguro que teñen datos, pero ao mellor se fían polo GPS que corre o barco máis. Pero ti non estás... Nos adestrábamos con Dani, as ciabogas as facíamos entrada en boia proa e saída de popa. Vale, pero eu te poden... Se eu cerro e sale a popa rápido, picas, non? De tal a tal, vale. Pero se eu deixo correr o barco, tardas máis en sacar a popa. Pero o barco está salindo máis rápido, porque non se frena, pero está indo aberto. Pero picas a popa, máis tarde. A ver se se me entende, porque eu para explicar tamén non son un gran explicador. No, pero eu creo que quedou claro xa na primeira mirada, sí. Como decías. O Ronsel que deixaba, non deixaba un círculo perfecto, non a semicírculo, sí. Pero cortaba e depois facía unha línea recta. Entón, é onde eu creo, bueno, eles se queren facer, non son eu quen de decir que non o fan. Orio rompeu xa definitivamente a regata.
Sí, no segundo longo e agora se amaneza unha vantaxe. Penso que no primeiro, cando quiso, eu seguro que tiñan esa duda da quenda anterior polo carreiro, estaban moi prevenidos de que cuidado nesta zona, que o mellor eles escapan. Sacaron máximo rendimento e aí está. Pero Cierven está facendo un gran retorno. E Bermeo estaba facendo tamén. Ciervena que lle estaba sacando uns 4-5 segundos a Hondarribia. Que, sin embargo, Urdaibai marcando algún segundo peor que Hondarribia. Aquí Ciervena está defendendo o carreiro 4 con Hondarribia, que cando falamos, pois eu polo carreiro que vou, teño que ser o máis rápido. Pois é iso que está marcando agora mesmo o Ciervena. E Bermeo, pois mira, dentro do carreiro está a súa pelexa agora mesmo coa Donostiarra. E agora é un duelo individual de carreiros, para que non se queixen dos carreiros. Tens que ganar ou da dúas, e punto. Vemos máis 12, máis 17, perde máis de medio minuto Guetaria, que vai ser evidente que vai empeorar o tempo de Santurchi. Bueno. Non, agora mesmo non. Agora mesmo non? No, levalle cantos segundos aquí? Non, pois agora non. Sí, agora neste terceiro longo non, sí. E de repente, pois esas foron as condicións. Porque ahora de repente sácalle moitísimo. No, xa non hai peligro, xa che podo decir. Porque agora mesmo está sacando a Santurci, sí, o mismo, 7 segundos ou algo así, e estaba por detrás. Sí, estaba por detrás. Vemos máis 11 Ciervena, vira tamén Urdaibai, máis 18. E a máis de medio minuto chegará Guetaria. Eu penso que máis que o 4 era un bo carreiro, penso que o 1 e o 2 si van en desventaxe cos carreiros de fora. Aí vemos o máis 33. Sí, estaría agora Guetaria sexto. Boa noticia, 7 segundos máis rápido que Santurchi. Eu penso que aí xa non temos problema. Xa sería moito deixarse. Bueno, o último longo de Santurce foi moi bo tamén, Miras, Gorka aquí ainda mantén puxando a popa, entón cerra a trayectoria, entón ponse dereito o máis rápido posible. E a partir de aí, pois, si os remeiros aos patróns cando nos cerramos moito non lle gusta, porque os patróns sempre queremos cerrar o máis cerrado posible, pero evidentemente o bote baixa a velocidade, hai que arrancalo, e doe, porque moitos babor para, descansa un poquinho, bota agua, estribor sí que non para, pero cando arrancan non queren arrancar esforzándose tanto, pero hai que arrancala, é importantísimo arrancala, cerralo o máximo posible e arrancar. E bueno, esta xente coa cantidad de bates que teñen son capaces de distinguir moito máis hacia Bobo e facer miradóns. Vai ser a cuarta victoria da tempada. Si, está solvente, está... Mira, Urdaibai está a se mover no cuarto posto, Donostiarra no quinto. Si, a loita que ten Bermeo é con Donostiarra. Estánse xogando aí estar ou non estar mañá ou en quenda de honra. Sí, simplemente 2 segundos de diferencia. Sí, pero un regatón de Hondarribia, vamos a destacarlo de novo, que bueno, Bermeo ainda está na pelexa con Hondarribia. Non vamos a descartar a Bermeo, porque Bermeo tamén é un barco de vatios que tamén está bogando ben, que están con moita confianza, e volve a ser ese Bermeo con ganas de gañar sempre tiveron, pero o ano pasado pois ese ciclo de vir arrasando pois foi duro para eles. Ciervena, vemos aí o patrón de Ciervena, Alazcano, pois dende o segundo longo está manténdose en ritmos de Orio. Sí, perdía no segundo longo 11 segundos, 11 segundos no terceiro e está aí, 12, 13 segundos. Está facendo un regatón. Bueno, sempre vamos a ter
claro que Orio sempre vai ter unha marcha máis. Se tuvera que apretar, Sí. iba a apretar. Eso é o agora mesmo que o temos de amarelo é o Pogačar do ciclismo, que cando quere sentenciar cousas e escapar o fai. Pois Orio está a un nivel moi alto e creo que é un líder sólido, que, bueno, deixou escapar dúas bandeiras por mérito tamén de Bermeo e como dixo Gorka, xa non llevamos a meter a mala sorte da baliza, da igual, xa os carreiros tamén hai malos alá, pero como analizou el, non foi boa a regata e o pagamos. Vamos antes, cando reman ben, como en poucos segundos a veces se reparten puntos, teñamos aí a referencia. Hondarribia, Urdaibai e Donostiarra simplemente separados por, bueno, agora xa son 6 segundos. Hai nada, eran 3-4 segundos. Agora xa son 6 segundos Hondarribia. Sí. Mostra tamén da boa champa final de Hondarribia. Hondarribia foi regatón, porque ademais Donostiarra apretou un pouco máis e supo meter un segundo máis a Donostiarra. Vai ser vencedora da sexta bandeira Concello de Redondela, esa tripulación que ven aí a San Nicolás de Orio. Esta que vemos, Ciervena, vai ser segunda clasificada. Chegan á liña de meta Orio cun tempo de 19:42. Hondarribia marcou 19:58, tempo que vai rebaixar a Ciervena de Dani Pérez. Facendo un bo tempo Orio, se quixera facer un mellor tempo todavía. Chegou Ciervena, chega Urdaibai e a cuarta en chegar vai ser Guetaria. Estou vendo que lle sacou unha liña de meta 20 segundos. Guetaria que entre pronto, bueno, porque xa se acercou a Santurce, está 4. Pero bueno, xa está. Xa está. Xa está. Dentro do malo que son os días onde un queda último e penúltimo, que non se convirta iso nunha desfeita maior. Na liña de meta sacoulle Orio 20 segundos a Urdaibai, 12 a Ciervena. Que repito, boas sensacións de Ciervena, que sempre estivo aí con Orio. A Orio por espectáculo de hoxe, porque foi un regatón, e Ciervena tamén defendendo moi ben. De grandísimo terceiro posto, xa comentamos, de Hondarribia. Hondarribia volvendo a ser Hondarribia, queremos ver a esa Hondarribia, e Bermeo tamén. Volven a estar eses momentos malos que pasaron, pois parece que a cousa está empezando a funcionar mellor. Donostiarra, bueno, pues vamos a meterlle un pouco tamén carreiro, tanto Bermeo como a Donostiarra, que sí que pudo ser perxudicial o 2, porque eu penso que foi máis perxudicial o 2 que beneficiado o 4. O factor corrente ou algo estaba no 2 e no 1 tamén, pero bueno, tamén en cada quenda o rival máis débil, sí, tamén tocou esa. Bueno, queixarse das balizas hoxe, queixarse cando perden, porque o Hondarribia hoxe non se vai queixar da baliza, o Orio saliu ben, haberá queixa de Donostiarra, de Bermeo, pero non lle pode tocar a boa a todos. Hai que esquecerse que mañá toca Bueu. Mañá toca Bueu. Non é un campo tan injusto. Se imos cara a zona baixa da clasificación, estes son os tempos, Orio 19:42, besan a posición de Santurchi, o oitavo clasificado, e digo Santurchi porque é o rival directo de Chapela e Ares, as dúas embarcacións galegas no penúltimo e derradeiro posto da clasificación. E que vai provocar iso no que é clasificación da Liga? Pois outro salto máis, igual que o deran Ciervena a Santurchi, hoxe foi oitava, e mira a clasificación da Liga, xa ten agora 11 puntos de vantaxe sobre Ares, que 11 puntos xa son moitos. É moito, claro. E ollo, 7 puntos sobre Chapela. Xa empezan a ser xa puntos, xa son puntos. Tanto Lequeitio como Santurce xa son moitos puntos. E despois que a loita vai estar entre Chapela e Ares. Nos como apreciamos aos dous clubs e a grandes remeros que hai aí, que sabemos o que sufren indo tantos viaxes, e que te teñes que pelear entre nós,
pois é unha mágoa, pero vamos a esperar que queda un mes. Sí, queda máis dun mes, bastante moito. máis dun mes. Repito, 19 regatas de Liga, esta é a sexta regata de Liga. Vamos a confiar en Pendo, vamos a confiar en Zunzu, e vamos a ter sorte tamén. Algún día nos va a tocar a nos. El outro día se hubo noveno posto, oitavos, vai nos tocar. Xa leva Santurchi dous deses grandes días de dar saltos de punto. Sí, pues de Hoxe esa sorte. oitavo posto, en Ciervena un sexto posto. Pero o último tamén quedou. Sí, Entón, sí, o hai último que, tamén. O sea que hai que confiar. Chapela tivo un gran día que fora o sétimo posto en Ciervena e Ares o mellor